O instrumento que imos facer agora é un reque-reque, e para iso só necesitamos un anaquiño de cana, un pauciño, que pode ser tamén de cana ou unha poliña dun árbore ou calquera cousa parecida, unha lima que ten que ser cadrada e unha navalliña. Entón o asunto é fácil, temos que facer unhas muescas como estas que están xa feitas. Entonces estas muescas podémoslas facer coa navalla, así, hai que puxar sempre a navalla para que corte ou tirar dela, así. Ou tamén as podemos facer coa lima, así. Ben, unha vez que teñamos a longitude que queiramos chea destas moscas, pois non temos máis que coller o pauciño e refregar con el.